Bueno, daros as grazas a todas as persoas que estades aquí hoxe. Eu non son Xosé Manuel Carril, que sería a persoa que teria que ter vindo hoxe, pero por motivos da COVID, pois, non podía vir. Eu formo parte da xunta directiva da Federación, e entón, bueno, pois, aquí estou eu no nome meu, non? En nome tamén de Galiza Cultura, que é unha federación que aglutina a preto de 30 asociacións culturais de base espalladas por toda Galiza. Queremos agradecervos tanto á Asociación Sociopedagóxica Galega como á Federación Ensino da CIGA, que nos teñades convidado a estas xornadas de lingua e literatura para acompañar a Manuel Lourenzo na presentación da súa obra teatral completa, aquí representada nestes primeiros 4 volumes que vedes que temos aquí na mesa, que acaban de sair do prelo, e os que se sumarán en nada 3 volumes máis. Si, dicimos ben o de acompañarnos a quen é un piar básico no impulso das artes escénicas na nosa terra e figura central do teatro galego. Grazas a Manuel Lourenzo, o teatro galego e o teatro para Galiza son realidade como expresión do teatro propio que precisamos para existir como nación e como país. Se hai nación galega, é tamén porque hai teatro galego. E se hai teatro galego, é porque el é o traballo constante de máis de medio século de creación exercida desde as máis diversas facianas. Dramaturgo, pensador, director teatral de montaxes propias da dramaturxia galega e europea, traductor dos clásicos, fundador de grupos e de proxectos colectivos de teatro de referencia e mestre de tantas xeracións de intérpretes. Como Federación de Asociacións que quere vertebrar Galiza desde a cultura, a Federación Galiza Cultura pretende acometer proxectos de certo calado que exceden das posibilidades e do ámbito de actuación local de cada unha das nosas asociacións. Se cadra mellor xa coñecedes algunha das nosas actividades que temos feito últimamente, entre elas a exposición que se fixo co gallo do centenario de Nós, coa exposición titulábase Nós de onte a hoxe, 100 anos de historia, e tamén sobre a figura de Ricardo Carballo Calero. E agora mesmo estamos cos preparativos dunha exposición retrospectiva de Xaquín Marín, na que pretendemos facer un percorrido pola traxectoria artística do pintor, ilustrador e humorista gráfico de Fene. E isto xustifica tamén o noso proxecto de edición, publicación e divulgación da obra do dramaturgo máis prolífico da historia do teatro galego, con máis de 300 pezas de formatos, xéneros e estilos diferentes. A publicación está formada por 7 poderosos volumes porque aquí figura recollida a obra teatral, é un único. Trátase da publicación de toda a obra teatral completa, tanto a publicada como a non publicada, revisada polo propio autor, que está ao servizo de Galiza e para Galiza. Porque queremos que este a disposición de todo o mundo, compañías, profesionais, grupos amadores, centros escolares, centros de formación de artes escénicas e público en xeral. Queremos que sexa obra publicada para ler e para facer pensar. Queremos que sexa obra publicada para ser interpretada, publicada para gozar, porque en definitiva queremos teatro galego para existirmos como pobo e como nación. Estamos a falar dunha obra monumental, razón pola que abordar a súa edición presentaba e presenta certas dificultades económicas. A edición desta obra, por unha editorial convencional, sería tarefa difícil de acometer polos seus custos e pola dificultade obxectiva na súa difusión posterior. Debería ser, en realidade, unha editorial pública nacional quen asumise a edición deste tipo de obras que son imprescindibles para darlle solidez á nosa literatura e ao noso teatro. Por iso, obras que, como a esta, son estratégicas para un país, non poden depender de criterios puramente economicistas para a súa edición, publicación e divulgación. É preciso contarmos xa con esa editorial pública galega para evitarmos que o económico prevaleza sobre a cultura que fai país. E a edición da obra teatral completa de Manuel Lourenzo é resultado de 3 anos de traballo con implicación e cooperación de distintas persoas e entidades. Lóxicamente, hai un traballo propio do autor na localización e revisión de toda a obra.
Hai traballo puro, duro e rigoroso de edición literaria por parte de Cilla Lourenzo Modia. Hai traballo por parte da Federación Galiza Cultura na procura dos medios económicos para facer posible esta edición, mas tamén para facer que esta edición tivese unha presentación digna. Traballo que queremos e debemos singularizar na persoa, neste caso, de Alberto Ansede, incombustible no seu traballo e de dedicación xenerosa e entusiasta que agocha sempre na súa modélica discreción. Como dixemos ao comezo, xa hai editados os 4 primeiros volumes. A finais de maio, mediados de xuño, tenemos os 3 que restan para completar a obra. E todo isto a ser posible porque Galiza Cultura deulle total prioridade a este proxecto de país, adicando boa parte da axuda económica anual que recibimos para a realización das nosas actividades da Deputación da Coruña. Tivemos tamén a axuda do Concello de Carballo, que adquiriu algúns exemplares, mas con todo tivemos que recorrer a anticipos económicos de particulares que agardamos poder devolver en canto comecemos a distribuir a obra. Lóxicamente agradecemos tamén a vosa colaboración, que sempre é benvida, e estamos a fazer unha oferta de lanzamento mediante unha inscripción persoal. De feito, aquí van quedar por se algún de vos quere coller despois, de tal maneira que poidamos adquirir o conxunto dos 7 tomos da obra completa por 70 euros. Isto é 10 euros por volume. E isto, por suposto, é tamén extensible a todos os centros de ensino, cuxas bibliotecas son tamén un destino óptimo e de efectos multiplicadores para a difusión da obra teatral de Manuel Lourenzo. Coido que paga a pena, fe que sí. Trátase dun proxecto colectivo de publicación e de divulgación dunha obra que precisamos coñecer para nos recoñecer como galegos e galegas. Entón, quen queira ao final pode simplemente deixar aquí, son 3 ou 4 datos, mesmo se algúns de vos estades en centros de ensino que pensedes que poida ser unha posibilidade que o vosso centro de ensino se interese por mercar a obra, pois nada, cubrides aí uns datos ou mesmo vai un enderezo electrónico da propia federación, pois se queredes pedir alguna información a maiores, e nada, será vos contestada e nos poremos en contacto con vos. Vale, pois moitas grazas e adiante. Manuel Lourenzo naceu en Ferreira de Valadouro no ano 43 e licenciado polo Institut del Teatre de Barcelona. Comezou a súa andadura profesional no teatro xa nos anos 60, coa vontade de impulsar un teatro galego propio, cos pés sentados na nosa cultura e en lingua galega, nun momento en que a nosa lingua non tiña cabida, con tantos outros ámbitos, tampouco no teatro, no que a censura predemocrática perseguía os seus textos, como pode ser o caso de Erros e Ferros de Pedro Madruga, e tamén, por suposto, a súa persoa. Xogou un papel fundamental no impulso das artes escénicas en Galiza, contribuindo a conformar o teatro independente galego, que tiña como fundamental cometido intervir en todos os fenómenos sociais para tratar de cambiar a situación política que se vivía nos anos 60. Fundou grupos como o Facho, no 65, que deu lugar posteriormente a Teatro Circo, o primeiro grupo independente teatral galego, nunca legalizado, ata a creación da Escola Dramática Galega e a posterior xa a compañía, en un grupo, Luís Seoane, ou as máis recentes, Casa Hamlet e o grupo El Sinor Teatro. Manuel Lourenzo é o nome imprescindible, o nome por antonomasia do teatro galego, e a súa vocación educadora convertiu-no tamén no mestre e referente de varias xeracións de actrices e de actores. Dirixiu obras clásicas gregas traducidas por el, pasando por Shakespeare ou polas obras galegas desde o entremés famoso sobre a pesca do río Miño a Castelao, ou tamén censurado Zardigot de Eulogio Ruibal, ou o Hamlet de Cunqueiro, do que lle temos escoitado que a súa montaxe foi unha das súas preferidas. Alén da súa obra dramática, é tamén autor da novela O Moucho, e así mesmo realizou numerosas traducións dos clásicos gregos, de autores e autoras do noso tempo como Brecht, como Yourcenar, escribiu artigos en prensa diaria, en revistas especializadas de teatro como O Primer Acto, Yorick ou Escena.
Coordenou, xunto con Francisco Pillado Maior, varias publicacións, cadernos da Escola Dramática Galega, caderno do espectáculo da compañía Luis Seoane, Castro Douro Teatro, El Señor Teatro, Revista Casa Hamlet e diversos estudios historiográficos sobre a nosa dramaturxia, o teatro galego, Antoloxía do Teatro Galego, Diccionario do Teatro Galego. A pesar da dilatada e intensa trayectoria no ámbito do teatro, a súa popularidade débese quizás máis á súa participación en 35 filmes e particularmente en series de televisión. Neste ámbito é de destacar os seus papéis en Fariña, por exemplo, como Terito, como Narco Terito, en Mareas Vivas como Megacho, en Matalobos como Xoxé Louro, así como a súa participación en filmes como O Lápis do Carpinteiro, dirixido por Antón Reixa, Los Muertos van deprisa, dirixido por Ángel de la Cruz, Emilia Pardo Bazán, A Condesa Rebelde, dirixida por Zaza Ceballos, ou Elisa e Marcela, dirixida por Isabel Coixet. Entre outros premios, entre moitos outros, recibe o Premio Abrete de Ribadavia no 78 por Traxicomedia do Vento de Tebas namorado dunha forca. Por Defensa de Helena recibiu o Premio Teatro de Cámara de Itea. Por O Soño das Cidades o Premio de Teatro Infantil O Facho. Por Magnetismo o Premio de Teatro Rafael Dieste no 96. Tamén recibiu o Premio Nacional de Literatura Dramática no ano 97 por Veladas Indecentes, o Pedrón de Ouro no ano 2001, o Premio Nacional da Cultura Galega en Artes Escénicas no ano 2008, o Premio Álvaro Conqueiro 2 veces, con Flores de Dunsinane, que tamén recibe o Premio de Teatro de Aelga, e con Suite Artabria no 2017. Tamén recibiu no 18 o Xograr de Outono do Fiot, e a súa montaxe Di por Rei recibiu tamén o Premio Artur Carbonell no Festival Prestixioso de Sitges, na súa 16ª edición. Tamén foi nomeado profesor honoris causa pola ESAD. A súa obra tense calificado de intensa, prolífica, creativa e tamén crítica. A nómina de obras publicadas ou estreadas por Manuel Lourenzo é abundantísima. Traxicomedia do Vento de Tebas namorado dunha forca, Viva Lanzarote, A Noite Dourada de Mida e Cora, Nosferatu, Xoana, Defensa de Helena, Paixón de Brenda Moore, Adeus Madelón, Electra, Magnetismo, Veladas Indecentes, O Circo de Medianoite, Últimas Faíscas de Setembro, etc. Tan extensa é a súa produción como dramaturgo que en grande parte aínda permanece inédita. De aí o valor inestimable desta iniciativa, da edición e recompilación desta iniciativa de Galiza Cultura. A crítica adoita clasificar a súa produción dramática en distintos grupos: o mítico, de Electra ou de Romería As Covas do Demo, o histórico, que representa unha visión anovada dos temas míticos como Xoana, e o da dramática ausente ou do teatro do inmediato, escrito ben para o traballo diario con actores e actrices, ben para a propia escena. Pero tamén lle temos escoitado en repetidas ocasións que ás veces o teatro permanece vive a pesar da crítica. Por iso tampouco queremos profundar demasiado neste tema e queremos, iso sí, pasarlle a palabra a él, que é o importante, non? Para podermoslo escoitar. Manuel Lourenzo, que gusta de autodefinirse como, sobre todo, un actor, e a quen a profesora Mercedes Queixas caracterizou tan acaídamente, pensamos, como raíz, pola e semente do teatro galego. E xa, sen roubarlle máis tempo, porque é moito que hai que dicir del, pois imos de ceder a palabra para que ele nos fale deste proxecto e da súa obra. E moitísimas grazas, Manuel, pola túa presenza. Boas tardes, moitas grazas aos dous que falaste de min, porque supoño que até a hora do meu pasamento custarame traballo recibir tantos agasallos, a que señan verbais nada máis. Entón, vou intentar ser curtiño, breve, porque, ademais, isto é unha cousa que prometo sempre na miña casa para non ser pesado, para que a xente non escape, non fuxa de min. Custa moito traballo porque cando vexo interese no grupo co que estou traballando, co que estou falando,
quero sempre aportar máis e é unha equivocación. As cousas deben ir pouco a pouco, deben ir gotiña a gotiña, porque senón é moi fácil que se revolvan todas e non se acabe entendendo o asunto. Eu, cando dixeches nomes que me podían dar, unha vez un señor nun xurado de teatro no que eu era membro, ese señor que era o que tomou nota de todo o que ali se dixo e dos premios que se deron, puxo no documento o distinguido dramaturgo Manuel Lourenço. E entón eu recollín esa palabra para mí e se non podía conseguir un título máis acaído, mellor, máis desexado, porque se un é dramaturgo é que consigue crear traumas. Entón, a finalidade do teatro está conseguida. O teatro para min é chegar a ferir, chegar a crear traumas sobre a propia humanidade, sobre as propias persoas que somos. Se somos persoas nos comportamos como habitualmente facemos na vida, pois é unha peniña, porque todos podemos facer moito máis, ou sobre todo negarnos a certas cousas. Isaac Díaz Pardo dixo unha vez, o teatro, o teatro son berros nunha praza. Estábamos nunha discusión sobre un decorado, un non decorado, unha cousa que, un traballo que facíamos colaborando, e ademais en Sargadelos. Entón, berros nunha praza, claro. Unha praza é un lugar público onde se encontra a xente que vive nunha zona, nunha vila, por exemplo. Berros ou gritos, que querería dicir mellor, cando alguén ten algo importante que dicir, chama a outros alguéns para que pasen ali a discutir eso, a resolver, a intentar solucionarlo. Entón, claro que son berros nunha praza, claro que é un debate imprescindível para poder seguir vivindo con dignidade. E o teatro, eu creí sempre que estaba para iso, que era para iso, para mellorar a situación. E veredes un pouco que non é isto unha presunción, porque eu dediqueime casi toda a vida ao ensino, pois pasei por escola primaria non, pero vamos, bacharelato dos 4 primeiros anos, elemental, e depois bacharelato superior, non sei ainda aí, foron aí eses temas, salvo as cousas que eran puramente de teatro. Entón, tiña uns alumnos novos, sempre, desde logo moito máis novos que a mí, e que eu podía, digo, sin que me pese, manipular. Dime conta que podía manipularlos. Por qué? Porque se ti lle presentas a uns rapaces novos unha forma de divertirse, de pasalo ben, para conseguir o obxectivo que ti pretendes, que pode ser, por exemplo, o teatro, ou, por exemplo, mellorar os costumes, ou mellorar a propia existencia, tes un triunfo aí. Claro, eu tuve a sorte de estar nun colexio de barrio onde parei todo o tempo, ainda que traballei noutros tamén, pero ali non podía sair dali porque tiña facilidades, dábanme o que eu quería, é dicir, quería facer unha clase fora, pois fora, e dábamos unha clase a mellor de agricultura, cousas así. Queríamos facer un día unha excursión, pois non había problema. Non había moito diñeiro, pero sí había a vocación de mellorar a vida daquelas xentiñas, daqueles rapaces, porque eran dun barrio que estaba enchéndose de xente, sobre todo procedente do mar, e que vivían nunhas condicións bastante precarias. Os nenos non encontraban sempre as casas abertas, os seus pisos abertos, cando acababa a clase. Por eso as clases na nosa academia duraban 1 hora máis, e ás veces 2 horas máis. Por que? Porque os chavales, moitos deles, preferían quedar ali
facendo teatro de marionetas ou de títeres, ou teatro con eles, pero xa costaba máis traballo, porque había que chapar, e outro non. E entón, pois, aproveitábamos os monifates para, por exemplo, que sei eu, unha lección de historia ou unha lección de literatura. Tiñas en literatura un tema un pouco recio e tal, falabas un pouco del e dicías, ben, pois, para a semana traedes un traballiño feito sobre isto, con estas notas que poidestes tomar, cousas que veñen no libro, hai unha película que se chama tal, a ver se podedes, bueno, estas cousas. Reunían unha serie de artiluxos e malo era que non chegasen co traballo feito. E, ás veces, o traballo consistía nunha peciña de teatro moi breve para facer con monifates, con títeres. E entón, eso sí que era gratificante, porque aí sí que se aprendía, mesmo os que estaban facendo aprendían máis que os demais. Entón, para a literatura e para a historia era fantástico. Tamén para as ciencias naturais, ás veces. A min gustaba moito a mineraloxía e, ben, ás veces tamén facíamos carreira neste sentido para ir buscar alguna cosa en sitios onde sabíamos que había. Ahora, o teatro, como comecei, porque iso é a cousa que pode interesar a alguén. Eu comecei moi novo. Comecei de neno, por qué? Porque vivía nunha vila, Ferreira do Valadouro, onde vivía poucas persoas, eran persoas de clase máis ben media, algúns tirando alta, propietarios, había moi pouca xente pobre na propia vila, non digo no val había xente moi pobre, na vila non. Había bares, había un banco e pouco máis, e algunha tenda unha tenda de zapatos ou dúas, e unha tenda de roupa ou dúas, punto. E un cine que plantaba funcións o sábado e o domingo. Se a película era para todos os públicos, podíamos ir. Eu, o outro día, revisei unha película que non puiden ver desde que tiña 5 anos. Vina con 5 anos e impresionoume tan fortemente que chorei, pero chorei, até cansar. E cheguei a casa e chorei até cansar. E non lle contei a ninguén por que pasaba iso. Porque me impresionara unha película que se titulaba Capitanes Intrépidos, e ali había un neno que caía ao mar e era recollido por un mariñeiro, e o mariñeiro pasaba a ser o pai que o neno non tiña. É dicir, tiño, pero o pai non entendía moi ben a súa función. En cambio, o mariñeiro, que non era pai nin nada, mesmo que facía unha canción ao rapaz, e ensináballe que había que traballar cos outros, que había que ser bon cos demais, en fin, que había que ser unha persoa. E cando morre ese pai un pouco abstracto, o neno non sabe o que facer, porque era convertirse no pai verdadeiro. O que sí soubo o neno, supoño, que pai el merecía, porque o neno aprendera a traballar como un mariñeiro calquera. Aquela cousa que hoxe podo explicar, naquele momento non o podía explicar. Só podíamos chorábamos todos no cine de Ferreira. Non só nesa película, houve máis onde choramos todos. E ás veces interviñemos en películas que tiñan algún elemento que non nos gustaba en voz alta. Porque daquela o cine era algo extraordinario para ver un día a semana, cando se podía ver. Na miña casa comecei facendo teatro e cobrando aos amigos, facendo as miñas irmás, con algún primo. Tiña un primo que o pobre tiña tanta ansiedade que, claro, por eso supoño que morreu logo, tiña tanta ansiedade que entraba en escena, dicía unha frase e xa mataba. Dicía matar, así que non duraban tuvemos que deixar de facer teatro porque
non podíamos cobrar aquilo. Era unha frase e un animaliño ali facendo que tiña un puñal e matando a un, non? Pero era a ansiedade, a presa. Este primo meu era fillo do alcalde. Había moitos anos que non había festas no Valadouro, e entón ele tiña unha armónica así de grande, enorme, carísima. A miña era unha armónica así, pero curva, onde se facían virguerías. E saímos os dous a dar un pasacalles por toda a Ferreira, de arriba a abaixo, non insultando o alcalde, que era o seu tío, o seu pai e o meu tío, senón dicindo que aquele alcalde non valía para nada, e isto e outro, e vai alá, e que tiña que haber festas. Finalmente houve festas, pero houve festas porque os veciños foron onde o alcalde e dixeron que eles se comprometían a formar a comisión e todo isto. E desde aquela seguiu habendo festas. Ou seja, que algo se conseguiu importante. E tamén un dos beneficios do teatro, en tan que aquilo non fose teatro, senón unha especie de recital musical rarísimo, porque ningún dos dous era un xenio. E despois el acabou facendo música con Miro, cando Miro comezaba, era un neno ainda, comezaba a destacar cantando, porque tiña moi bonita voz e unhas ganas enormes de... Logo o meu primo morreu de mala maneira e xa non se soubo máis dele. Eu escribín unha obriña naqueles primeiros anos, sendo moi novo, porque pasou algo no Valadouro, como pasa en todos os lugares así. E pois veu alguén contando que na ponte pasara unha besta e non poidera avanzar porque viña unha muller moi grande, moi longa, vestida de negro, e a besta collera medo e volvera para atrás. O dono da besta probou con dúas bestas e nada, chegaban a mitad da ponte e volvían para atrás porque a señora de negro as asustaba. Total, que empezou isto a pasar, parece ser que todas as noites, e entón foi unha comisión de veciños a falar co que consideraban o home máis valente, e que ademais tiña unha escopeta. Foron o que chamábase Castilla, recordo ben. Onde estará, non o sei. E resulta que veu a escopeta e puxos ali, plantouse toda a noite, e non chegou ninguna muller vestida de negro, e entón ele avisou que o encanto que ele terminara. Vale, pois, eu quixen contar iso, anos despois de que pasou, quixen contar, pero chameille Moucho, que era un Moucho que aparecía, para non darme a coñecer toda esta cousa, non? Porque antes, ademais, se querías publicar algunha cousa, tiña que ser no boletín do cura e tiña que facer, polo menos eu, mandándolle unha carta sin sinatura nin nada. Mandaba o que quería que fose publicado, pedíalle que o publicase, pero non dicía quen era. Mandaballe carta pechada, don Eulogio Fernández de Murias, pero ele non sabía de quen se trataba, e publicoume algunhas cousas, mesmo uns versos. Aquela primeira historia deume o coñecimento de algo, e é que o que nos rodea, os costumes que temos, as crenzas, etc., son as que bendicen o teatro, abenzoan o teatro. O teatro está formado máis ben desas cousas, do que nós imaginamos, do que nós somos capaces de creer ou expor, de todas as cousas que teñen a ver coa realidade, aínda que non señan a realidade que coñecemos como tal. Vale, a partir de aí xa houve cantidad de experiencias, experiencia moi grande da xente que pasaba polo Valadouro a facer teatro. Recordo sobre todo a compañía Puig Comerich, aínda que nas táboas poñía
compañía Fernando Isabel, era catalana, pero eles, a señora, cando se despedía cada noite, decía la compañía Puig Gómez les espera mañana en la función de Dicenta e tal e cual. Cada día facía unha obra de teatro que eu recorde, fixeron 15 dunha tacada en 15 días. Ensayaban polas mañás nun paseo que hai, tivías os pobres, a mí dábame moita lástima e iso que eu era un neno e eles eran xa xente madura, porque pasaban moitas horas chapando, e despois tiñan que dicilo. O peor é que tamén me enterei, como todos os nenos, que averiguamos todo, que a parella, que eran os namorados en varias das obras, eran irmãos en realidad, así que tiñan que facer un gran esforzo, bicarse sin bicarse, cuidado, porque os labios parece ser que non se rozaban. Eu tanto non cheguei a ver, pero desde logo era moi discreto aquel roce dos irmãos. Facían como non Genoveva de Brabante, que era unha obra obrigada da mitoloxía católica, e despois moitas cousas, unha de Joaquín Dicenta, en fin, outras de Calvo Sotelo, de autores varios. Logo había outras compañías que pasaban polo cine a razón de 2 días. Eran as compañías que circulaban por Foz, por Ribadeo, por Viveiro, etc. Compañías españolas, por xeral, que levaban obras, comedias, máis ben. Non tiñan tanto éxito como estas de Barraca, porque estas de Barraca tiñan o teatro cheo todas as noites, porque a xente se encontraba, eu que sei, máis cómoda, ou iban persoas que non ian ao cine, iso sí o podo asegurar, porque vin ali no teatro mulleres, sobre todo, que non se atrevían a ir ao cine por ser un pouco pobres ou por ter varios fillos, e a xente diría que non nos atenden, etc. Logo había as compañías de variedades que traballaban polo xeral na praza, encima dun tabuado, e que ás veces chegaban elas, pero non chegaba o coche da roupa ao mesmo tempo, e entón a primeira función era coa roupa normal, que sempre disculpaban e tal igual. E nesas funcións vías a xente que era cutre, tacaña ou pobre, porque a xente moi tacaña marchaba e cheiraban exactamente cando ia terminar a cousa, e cando estaba terminando xa ian recuando, saindo para despois escapar rapidamente para casa, como se tivese moita presa para facer a cea. Sei nomes, pero non os digo porque aquí non significarían nada. Son nomes cos seus apodos, todo o que se lle chamaba, que estaba ben chamado, ou a ver o que facía nestes casos. Vivir dos recursos e do traballo dos outros e non darlles nada. Logo chegou unha Semana Santa e un amigo, Alfredo Ferreiro, que vive na Coruña, Xan Cejudo, e convidounos a Xan Cejudo e máis a min a ir a pasar a Semana Santa cerca, perto de Fisterre, nunha escola, ele era mestre, na casa que tiña ali. E entón ali o que fixemos é, o tempo que estuvemos, pasar as noites de claro ou de turbio en turbio, falando. Queríamos inventar o teatro galego. Eu a eles dicíalles, porque estaba máis informado que a eles neste caso, que o teatro galego xa estaba inventado porque había, pero dixeron, a ver, contanos cantos títulos. E claro, eu máis de 10 non daba, sin coller un libro, non daba dito máis de 10 títulos. Entón dicían, non ves como hai que tal. E eu era o primeiro despois en que os apuraba a eles para que escribisen. Pero eles non tiñan ganas de escribir. Eles o que querían era actuar. E entón, eu escribí unha obra ali, naqueles poucos días. Unha semaniña, chamábase Romerías Cobos de Levo, e tivo moitísimo éxito na Coruña, sobre todo porque houve un cura que condenou a actriz que fixese aquel papel. E a actriz, como era católica, deixouno, pero pedindo desculpas a mí e ao resto do grupo, que non podía porque era católica e tal, e tiña que facer
un personaxe que se parecía a Virxe María. Non era certo, pero bueno, parecía yo ao cura que aquilo era así. Sempre tuve moi bons amigos nos curas e nos policías, sobre todo nos policías da Brigada Político-Social. Moitos amigos. Seguiron bastantes obras a esas porque comezamos no Facho, que era unha sociedade cultural. Eu nunca pertencín a ela, pero unha vez pedironme se podía facer algo de teatro ali, e dixe, sí, porque non, porque eu atrevíame a todo, daquela atrevíame a todo. E entón fixemos unha función que non estivo mal, porque estivo chea de pese, está prohibida, estivo chea de xente, nunca había máis xente ali na Asociación Cultural Iberoamericana, na sala de exposicións, que era o local que tiña asignado o Facho para os seus traballos. Había varias cousas, había poemas de Celso Emilio Ferreiro, que aínda non era nada coñecido, de Luís Pimentel, de Rosalía de Castro, había unha obra dun autor español novo traducida ao galego, había varias cousas máis, era un remexido, pero un remexido que tivo o seu eco, porque aquela función asistiron, eu non sei por qué, a verdade, García Sabel, Rof Carballo, o capitán director director do regimento de Isabel a Católica, bueno, unha serie de persoas, aparte de xente nova, moi da nosa corda, o señor protestones, dos que despois viñan aquí a Compostela ás manifestacións da universidade. E deso, sobre todo, mulleres que eran as mellores recitadoras de tal maneira que despois, para darlles aínda máis rabia, fixemos un recital de Rosalía de Castro totalmente, que eran poemas, cartas de Rosalía a Murguía, sois, sin unha palabra máis, e foi prohibido íntegramente, pero non quixeron dar o papel da prohibición, pero a mí ocorreuse ir buscalo o sábado, que non había persoal máis que o porteiro, e o porteiro deixou ler todo. E do que conservei na memoria, porque sei que o había que conservar, dicía que esa obra bueno, ahora non me vou lembrar, teño que lembrar, se permitides un momento de pensalo, presentaba unha Galicia de cementerio e de non sei que máis, que nada tiene que ver con la floreciente Galicia actual. Esa era unha das cousas. E outras máis, pero non recordo agora, debín de terlo apuntado. Non sabía que iba a falar disto. Ben, saltando moito, aí saiu o Teatro Circo. Teatro Circo porque se acolleu ao Circo de Artesanos, xa que tiñamos un actor que era membro do Circo de Artesanos, e o seu pai era porteiro ali. Metímonos ali pensando que iba a ir todo moi ben, fixemos unha obra en castellano para facilitar as cousas, tivo bastante éxito, era unha obra dun autor argentino, contamos tamén con actores que tiñan unha certa categoría, porque xa fixeran teatro en Madrid e toda esta cousa, total, que quedamos moi ben coa sociedade e tuvemos moito público. Pero despois, cando deu o segundo ensaio, o lugar que nos deron para ensaiar era a biblioteca, e a biblioteca onde, que o demo me leve, se alguén pillou dali un libro para ler, estaba todo, non sei, víase que levaban Berlín, como se chame os libros, pero ensaiamos baixillo e a pesar de todo molestamos aos socios. Entón xa non volvimos a entrar ali, pero o teatro seguiu se chamando Teatro Circo. Quitamos o de Artesáns e quedou Teatro Circo,
E así foi coñecido pronto en toda España, porque a mí me picou un señor que perto da Coruña fixo algunha vez teatro e dixo: vosotros non pasade da ponte de pasaxe en toda a vida. E entón, pasado un ano escaso, íamos a Madrid a un festival de teatro de certa categoría, unha obra que se chamaba Crónica do Sol de Inverno, que era miña, baseada nunha obra chinesa, de teatro chinés, que tivo moito éxito ali onde foi levada prácticamente por toda España, empezando por Cataluña e o País Vasco. Pois ali tivo moito éxito e ao pasar pola ponte de pasaxe que nos quedaba cerquiña á volta, eu pedi ao coche que parase, ao conductor parou e fun ver a este señor que estaba ali na súa tenda e dixe: mira, vimos de Madrid, pero despois de pasar por pum, e os puntos de Galicia onde fixéramos xa función. Total que seguimos un ano inteiro con aquela obra e sin parar de facer funcións, así que moitas veces as predicións son falsas. Era difícil facer teatro galego naquele momento, creo que máis difícil é hoxe en día, porque hoxe os grupos que van fora teñen que falar en castellano e antes non pasaba eso. E dice, nos anos 60 e 70 fíxose teatro sempre en galego. Se tío que levaba a ser teatro en galego, facíalo en galego. A nós, só unha vez na vida, o Teatro Circo lle pasou que tivo que traducir a obra para facela nun teatro de Bilbao. Cuidado, e era un teatro nacional. Así que mirade que contradición tan grande, non? E tivemos que traducir Edipo Rei, viñamos de Cataluña, leváramos o premio, un premio moi importante no Festival de Sitges. E fomos a Bilbao, e ali fannos poñer a obra en castelán, co cual tuvemos que estar toda a noite repetindo, ensaiando. Claro, a lixeirencia e a cousa como nós non podíamos deixar de facelo porque era bastante diñeiro e non podía ser, pero sí que nos marcounos moito, porque aínda despois daquelo pasou máis dun ano sin que alguén nos pedira teatro en castelán. Decidimos desde aquela que non faríamos en castelán xa nunca máis, porque o grupo de persoas escaso, o grupo debían ser 3, que marcharon do Teatro Circo con esa cousa de que había que facer teatro en castellano. Marcharon para Madrid, logo volveron cando houve diñeiro, nos anos 80, cando empezou a haber as subvencións e todo isto, viñeron correndo. Non me custa dicir isto, porque o dixen na cara deles todas as veces que foi necesario. A pesar de todo, creo que a situación actual non é mellor. Non é mellor. Non sei por qué. A mellor é que non hai tal grado de integración. Non sei o que pasa. Iso habería que discutirlo moito tempo e habería que ver como son as contratacións hoxe en día e que teatro se fai e que componentes, que formas se poñen no escenario, que cousas se contan, como se contan. Eu unha vez vi que nunha obra xa pasados os anos 80 había unha muller que se abrazaba a un árbore e que aquilo era toda unha escena e viña a abrazarse a árbore e eu pensei que iba a ser algo pornográfico, algo así, ¿no? Para chamar a atención, pero non, era como se estivese enamorada da árbore, vale. E agora con frecuencia vexo xente que dá un montón de voltas e estou esperando a que pase algo, máis voltas, e non me vale. Para mí o teatro é todo legal que se queira, pero ten outra función. Temos que facer ver a vida de outra maneira.
darnos conta de que somos unha raza humana, temos que facer algo para non ser Putins, non? Facer algo para crear unha especie de xa non orgullo, pero polo menos unha legalidade entre nós, de non matarnos uns aos outros, de non estropear todo o que fai o outro, de non andar por aí perdidos facendo o mal, non sei, todas as cousas que o teatro recolle. Eu comecei de moi novo a reparar no teatro grego, porque no teatro grego estas cousas estaban todas máis ou menos sinaladas por ali, e empezabas a ver e encontrabas todo, en canto podías ler, aunque fose traducido, e entendías, encontrabas todos os temas prácticamente, todos os enganos, todos os trucos, todas as trampas que o ser humano ten diante de si para facer algo mal. O peor xa é acabar nunha guerra. Non quero dicir isto máis veces porque hoxe xa se entende moi ben de que estou falando, pero non diría en calquera momento da vida porque teño unha conciencia sobre iso. A miña estanza en colexios e academias fixo que escribise moito teatro breve. Teatro breve non por iso elemental, cando quería escribir un teatro duro, pois facíao. Se logo para os rapaces resultaba duro, o retiraban e dicían, serei imbécil, e entón poñían a facer un teatro que valese máis para eles. Pero antes pasaba pola prova, a ver se aguanta, a ver se tal, a ver se cual. E ás veces un leva sorpresas moi grandes. Hai xente que se atreve a máis daquilo que pode facer. Hai xente que é así de valente. Disculpade porque non é unha politicaría. As mulleres, especialmente, estades un pouco chamadas a facelo así. Eu unha vez en Lisboa cheguei, entrei nunha librería, caí nela xa, saindo do coche, vin unha librería que non coñecía, metíme nela xa inmediatamente e vin Sarah Kane, obras completas, son 5 obras. Eu non coñecía a Sarah Kane naqueles anos. Entón levei o libro para o hotel e aquela noite puxeme a ler a primeira das obras que trataban de Fedra e dixenme, miña, vai, teño que ler todo, e li todo. Aquela noite non foi para dormir, aquela noite foi para falar con Sarah Kane. Sarah Kane xa morrera, pero estuve falando todo o tempo e agradeciño tanto que choraba de rabia por non poder tela viva ali ao meu lado, poder falar con ela e poder darlle as grazas por presentarme ese mundo tan violento, tan maldito e tan mellorável en todos os sentidos, sobre todo na linguaxe en que ela o fixo desde o teatro. E entón, moitas veces, naqueles 2 anos, os 2 anos seguintes, fixen un montón de Sarah Kanes. Cheguei a facer mesturas das obras de Sarah Kane, todo valía. Incluso algunhas obras que non tiñan nada que ver con Sarah Kane levaban un prólogo que estaba extraído de Sarah Kane. Hai hoxe en día unha actriz que non digo quen é porque é moi boa, que aínda hoxe ten un monólogo que era presentando a un personaxe que non estaba en Sarah Kane, pero que facía falta para arranxar ali unhas cousas. E entón eu escribín a forma de Sarah Kane, na miña maneira, un monólogo para aquela actriz converteu-no en... Ela preguntoume, e como me visto para decir estas cousas? E dixen, niña, como queiras. Mira, como queiras. E puxenlle un modelo de actriz que
que moito adorei sempre, Luisa Merelas, que coñecín desde nena e que me produciu tanta satisfacción como se fose unha filla ou algo así. E ela sabía a adoración que eu tiña por Luisa e puxose a imitar a Luisa nun traballo en que puxo un calcetín de cada cor, sin zapatos, unha camiseta blanca, unha cinta de non sei que color, o pelo así con as tiras de colorín, e ponse a facer un monólogo en que todo o corpo se lle desfai así, ten unha cantidade de destruccións o corpo que digo eu, pero si iso, eu non coñecín a Sara Kane, pero si te fías só do seu teatro, ela pode ser Sara Kane, ela pode ser, e desde entón quedou de protagonista de calquera cousa que teña que ver con Sara Kane. Ela a súa vez me chamou a mí tamén para unha cousa que non sei se era unha película ou que eu estive un día ali metido nun fallado da Coruña onde me filmaron, pero non sei, exactamente non sei para que. Ela explicoumo, pero non me fixo falla, valíame con que fose ela que armaba aquilo, porque sabía que un mundo como que esa muller pode presentar é sempre positivo, é sempre algo que merece a pena, que paga a pena compartillar. Eu traio notas, pero total vou acabar porque senón é darvos moito a lata. Dicir que me entusiasma o teatro grego e que o leo constantemente, pero tamén me entusiasma a mitoloxía europea. E a materia de Bretaña teño tamén moi estudado e interésame moito de vez en cando estou cansado, sobre todo, e me poño a escribir algo porque me sae unha xenebra ou porque me sae polo medio unha Electra ou non sei, será porque teño xa unha familiaridade con esas persoas, porque cando se fixo a Electra na Coruña e nun teatro central que gastamos moitísimo dinheiro naquelo, tivo tanto público que tuvemos 30 días na Coruña nun teatro inventado que nos prestou o Concello e estuvemos 30 días a teatro cheo. Dalí fomos despois para Santiago, que fixemos 2 ou 3 días, non recordo onde, sí, creo que na Sala Galancia, que, bueno, collía pouco público. Pero foi, o de Electra foi identificar ou recoñecer os comportamentos de certas persoas que se chaman Electra ou que se chaman Medea, e que convén coñecer porque aí está a frase viva do ser humano. E en todos, igual que pode ser un Lanzarote, en unha persoa que triunfa ou nunha persoa que fracasa, cando unha persoa pertence á mitoloxía dun pobo calquera, esa persoa ten un montón de significados. Pode usarse cantas veces se queira para falar da humanidade, da vida, do que merecemos, do que temos, do que podemos facer, do que temos que evitar, etc. Dos perigos da existencia tamén. E entón, ao final, acabas entendendo o que é o teatro e dicindo, pagou a pena, sí, pagou a pena. Eu non quero darvos máis a lata porque creo que xa levamos moitas horas aquí e a mí, cando queirades saber algo, chamadesme ben. Unha das cousas que máis me gusta na vida é falar, parece ser. Entón non me custa traballo ningún estar aquí varias horas, pero non vos quero castigar porque xa estabades aquí encerrados cando eu cheguei. Viña da Coruña tamén de traballar, pero nunca me canso porque o teatro é algo que unha vez que nos entregamos, de verdade, sobre todo se alguén con ansias de escritura teatral, por aí temos moitas cousas das que falar e moitas sorpresas produce o teatro porque con unha folliña
ou dúas enchelas con os diálogos o que seña, calquera cousa que necesitemos decir, vai nos ensinar algo e vai nos animar algo, aunque sexan dúas follas. Eu teño escrito ás veces encontrar en algún sitio un título e dicir, unha vez encontrei a Vía Láctea, a Vía Láctea, e puxemos a escribir unha obra e hoxe en día está publicada desde os anos 70, por aí. A verdade, non sei de que trata porque non recordo de que vai, pero eu sei que en canto me chegou o título á cabeza tuve necesidade de escribirla porque me gustaba moito o título, a Vía Láctea. Despois houve que, claro, que é un título que abunda por aí bastante, pero que íamos facer? Non vamos ser xeniais en todo. Vamos intentar facelo ben e, sobre todo, que cumpla a súa función. E a función do teatro é tan ampla, e o feito de traballar nel é tan misterioso que só encontrarte no espazo escénico daste conta de que quen fai o espazo escénico é ti, es que me inventa, porque entras ali e da forma en como entras e o que miras e para onde sabemos se é a túa casa, se estás nun lugar alleo, se estás no exterior, no interior, nun país amigo, inimigo, sabemos todo, porque o ser humano pode expresarlo todo sin grande esforzo. Iso sí, moita paciencia, pero sin grande esforzo. Pode expresarlo todo, con moi poucos sinais. Entrar nun espacio escénico e mirar. E xa está o teatro, que non digamos nada. Se miro para ti, acabas pensando que quero dicirche algo, porque aquí hai algo que pasa, non? E se encima me apoio en outras cosas, demais, que pasa con esta rapaza? Este home que é un mal bicho, que é? Sempre temos o temor de que pase algo, de que nos impliquen, cando somos espectadores, de que nos impliquen. Por eso hai un medo, moitas veces, que pasan cousas no escenario, nós como espectadores temos necesidade de mirar para embaixo, ou mirar para atrás, ou amañar aquí algo, un cinto, ou calquera cousa, para que non nos impliquen. Houve unha época que foi anos 60-70 en que estaba moi de moda entre o teatro que chamaba independiente, pois o chamar a alguén do público ou subilo á forza, saltar e subilo á forza. Claro, o espectador, polo xeral, pasa moi mal. Por que? Porque non está traballando e ao mellor nunca traballou de actor, e entón ten un traballo enorme que abusen del, que o use. E iso ten pasado moito, senón que pregunten aquí no colexio La Salle, que era onde había sempre teatro cheo durante anos, teatro que viña de toda a Península Ibérica, tiñamos aí de toda Galicia tamén, co teatro cheo sempre desde Yuclás, no bom momento, até calquera grupo de segunda, ante calquera de nós que estamos aquí facendo teatro, sempre nos tocaba vir a La Salle. E aí teñen pasado cousas tremendas, para dar medo, que te saquen ao teatro, ou que te asalten, ou que alguén suba como facían Xuglás, a unha especie de torreta por ali, ou que caia unha cousa que parece que te vai matar e non te mata a ti, senón que fere unha actriz da compañía, etc. Ben, mirade, eu de mil maneiras falaba 4 horas. Non me cansa nada e encántame que haxa xente que poida escoitar algo sobre teatro, que pode decir alguén que adora o teatro.
Eu non sei se sei moito ou se sei pouco. En canto a lecturas, teño moitas. Viaxes, teño moitos. Espero ter moitos máis, ainda na miña situación ecolóxica. Pero cansazo no teatro nunca. Nunca. Non sei se hai outra vida, se hai, espero poder traballar. Nalgún escenario. Non así, na fábrica e tal, non. Nalgún escenario. Bueno, pois, moitas grazas, e se queredes que preguntar algo, eu que sei. Moito tempo non nos queda, pero tamén é certo que onde podemos estar mellor, non? Tamén é certo que ainda que prolongemos un pouquiño o tempo, pois, as persoas que queiran, pois, podemos prolongalo, xa que Manuel se ofrece a seguir falando. Así escoitando, sobre todo. Falar xa falei. Así para romper o xeo, casi chego a facer igual. Ella, toma. Non sei se pregunta ou se máis ben unha reflexión. A min sorprendeume moito que dixeras ti que viviches nunha etapa do último franquismo, do posfranquismo, e que seguiches traballando ata os nosos días no teatro, que digas que a situación non mellorou. Iso sí que é sorprendente, non? Que papel lle toca a administración actual para que a cousa siga así? Eu digo que a administración a respecto do teatro atendeuno cando non lle quedaba máis remedio, porque podía haber protestas e tal. Eu observei iso sempre. Por vontade propia, non vin que atendese. Na época que me tocou traballar. Todo o contrario. Eu, por culpa de teatro, fui detido varias veces, tive un xuízo de orden público, caeronme 2 anos, pedironme 2 anos de prisión, por sorte me chegou unha cousa desas e pasei un mes nada máis. Pero despois seguín visitando a comisaría porque chegabas de calquera xira, pumba, adentro. Non eu só. Tamén levaban a persoas que consideraban máis débiles. Por exemplo, tiñamos unha actriz que non era nada débil, pero era pequeniña e moi delicada ela, e metíana sempre a pobre porque agrimaba, claro, agrimaba, teñen ali metido e fancho asustante, e ela agrimaba, o que pasa que era moito máis forte do que podían imaginar. Asustaron-na varias veces, unha vez mesmo en Madrid, e en presencia miña, tivemos un rifirrafe ali, que gracias que era un motel, senón os 2 señores que estaban ali intentando cortar a cousa, bueno, eu non sei onde iban a acabar. Sí, porque hai veces que non se pode permitir. Pero, hoxe en día, non hai diñeiros para o teatro. Houve un tempo nos anos 80 en que, por coller medo polo que sexa, había algún diñeiro para algunhas compañías ou grupos. É curioso, daquela a xente que estaba comigo fixemos unha compañía, para nós era a primeira, porque compañías chamábamos, ao principio eras grupo, porque ser compañía era unha cousa detestable. Eran compañías as que viñan de Madrid a facer a comedia de Alfonso Paz e tal e cual. Chamaban compañías eso, o teatro comercial, e grupos ao teatro independente. Eu ainda sigo chamando así, pero porque sigo facendo así, traballando da mesma maneira. Ahora, todo o mundo pasou a chamarse compañía. Nós usamos compañía, que non debemos de facerlo a primeira vez, que foi cando tivemos un teatro con sala na Coruña, que era o Teatro Luis Xoane, que durou uns 5 anos aproximadamente. E entón, como era un teatro con sala e con funcións 3 á semana aproximadamente, empezamos con toda a semana, pero era moito para o público que tiñas, entón 3 días a semana.
chamamos de compañía, e entón todos os grupos empezaron a chamarse compañías, pensando que con eso tiñan máis caché, non sei. E veo así, e hoxe hasta os colexios, os grupos dos colexios, algúns de España, a compañía tal, pero que compañía ni que nariz. Compañía de... a des que veñen no carro, ou era o peor, o último era o grupo, debe de ser que o grupo agrupa, e entón non, cuidado que iso é perigoso. Non sei se tedes alguna pregunta máis. Pero pregunta non sei, pero sono debe de haber bastante. Eu non facía outra, se me permitides, que como amañá estivemos aquí falando con todas as escritoras que falaron sobre o papel das mulleres na literatura, sobre a literatura escrita por mulleres e demais, tamén dá para reflexionar o feito de que ti falabas de que gustabas moito do que era a literatura clásica, mítica, grega, e botas man de determinadas mulleres que eran como consideradas as malas, malísimas, que se falaba aquí delas a mañá, non? Das malas mulleres, de Medea, non podía ser peor, non sei, de Helena, non? Entón, hai quen dixo desas escollas túas a hora de elaborar esas pezas, de traballar con elas, que o facías un pouco como por desculpar esa maldade que, digamos, coa que se etiquetaba as mulleres, non? E se ben non as desculpabas, pois que tratabas de xustificar o seu comportamento. Por que eran malas esas mulleres? Por que seguimos sendo malas ás veces agora, non? Eu, en realidad, cando empecé a saber algo de mulleres foi cando empecé a ler teatro grego, porque empecé moi novo. Entón, moito trato con mulleres non tiña daquela. Empecé moi novo, souben antes polos libros que pola realidade. Entón, parecíame que era un abuso. Hai casos que me roían un pouco, como o caso de Medea. Non daba entendido ben como... Pero claro, tamén o home... O Xasón tamén casarse coa outra porque o pai era o rei. Sempre había unha explicación para que alguén se comportase dunha maneira un pouco rara. Pero Fedra, por exemplo, sempre admirei. E Fedra tamén se porta non da maneira, vamos, que se espera dunha muller. E Fedra, a min gusta moito, foi da que máis escribín, debe ser porque non a entendía, tardei moito en pillala, da que máis escribín, Fedra e Hipólito. Eu fixen un Hipólito cando se desfixo o teatro circo porque algúns actores quixeron marchar para Madrid, querían ser famosos, pois marcharon para Madrid e entón eu, como os políticos, retireime para a miña casa e o mesmo día que me retirei viñeronme buscar porque querían seguir e entonces xa eu dixen, mirade, eu teño xa un obxectivo, se vos parece ben empezamos mañá, e así foi. E o obxectivo era Hipólito, pero facer Hipólito desde o nada, é dicir, facelo nós, escribirlo nós, interpretalo nós, coas características nosas. Por exemplo, Fedra, nese Hipólito noso, era unha actriz que era bastante voluminosa, moi boa, eso sí, voluminosa. E resultou moi ben. O outro era moi alto, moito máis alto que ela, era todo un pouco desproporcionado. Pero foi unha obra que fixemos con moi pouco diñeiro que tiñamos. Recordo que era unha mesa que fixen eu soiño, fun comprar madeiras en Reina e despois Claveina e tal e cual, unha mesa así con os triángulos, e despois unhas bancadas que fixo o outro que estaba ali. Fixemos unha mesa longa e unhas bancadas, e esa era unha cousa que cubría o escenario.
de tal maneira que se querías pasar dun lado a outro, tiñas que dar a volta polo fondo, polo proscenio ou ben por debaixo da mesa. Entón, iso creaba un xogo determinado que deu mellor resultado do previsto. E ademais tivemos a fortuna de que pouco despois de empezar eu fui a Madrid e fui, como sempre, visitar o meu mestre, a Pepe Struck. E Pepe Struck era un xenio. Díxome, que estás haciendo, Barolillo? E eu, pois, Hipólito. Cuál de ellos? Bueno, xa empecé a explicar, mira, ninguno. Uno que non existe, pero... Pois tengo que ir a verlo. Pois ala, venga. E volveu comigo. Veo o Hipólito, e dice, moi ben, me dejáis? E estive dando unhas indicacións ali, co cual non cambiou nada, pero deulle unha placa de dignidade a todo aquilo que de repente resultaba todo moi... Eu recordo que tiña un monólogo forte, e as indicacións que me deu, fixelle un monólogo en que el me dixo bravo, e el nunca dicía unha cousa así, se non vía un traballo moi que entendías moi ben o traballo. Ese foi un dos grandes xenios que, por desgraza, gracias á Guerra Civil, viviu 10 anos en Londres, o resto en Buenos Aires, foi director de varios teatros en Uruguai, Buenos Aires non, perdón, en Uruguai. E despois voltou cando pensou que iba a morrer Franco, quería ver ese momento. Entón, el non tiña nada, pero unha irmá súa repartiu, gardoulle o diñeiro dunha herencia e comproulle un apartamento moi pequeno en Madrid, pero nunha zona céntrica. Iso valeume para cada vez que iba a Madrid non tiña pagado hotel, o sea, foi maravilloso. O que pasa é que había casi que pedir vez, porque sempre había xente ali. Tiñas dúas colchonetas ali que, se querías dormir, eu incluso cando me casei pasei por ali a primeira noite. Sí, unha cosa que hoxe non se me ocurriría, pero bueno, queríamos falar os dous, coñecíamos a Pepe, queríamos falar con Pepe primeiro, porque era como un pai para nós, e había que pasar por ali. E bueno, sempre. Claro, cando traballaba, por exemplo, cando estábamos facendo o de Shakespeare, bueno, que dixen antes, Macbeth, pois apareceu, pero apareceu con outro xenio tamén, co cual o decorado que eu dibuixara e que fixéramos ali, que era un decorado, era un octógono así inclinado, con as cortinas medio rotas que deixaban pasar a xente como si saíran dun ventre ou algo así para fora, como si foran nacimentos, e un lume que saía da baixo da escena, da baixo das tarimas, saía unha pota chea de lume. Todo iso impresionaba moito a xente, pero despois de que pasou por ali Antonio Nieva e Pepe Struck, impresionou máis, porque Pepe Struck, primeiro a Macbeth, fíxolle facer un monólogo, ao rei, fíxolle facer un monólogo deitado de bruces. Entonces conseguiu unha violencia extrema. Antonio Nieva, a Lady Macbeth, que eu facía andar con unha especie de vela e un asunto, dando a volta así, encontrábase con distintas persoas que saían da casa, por así decir. El fixo que saíran as luces de detrás das cortinas, entonces por furados, pomba, saían luces, entonces chocaban sempre con ela, sempre lle daban así,
cegábana, non? E ela apartábase. Bueno, gañou moito, é dicir, pasado por eses dous seres, máis despois as escenas de Inglaterra, que estaban para facerse en ambos lados, quedou un espazo do proscenio para eses diálogos entre Duncan e o fillo de outro. Era dificilísimo non facelo frío. Co traballo de Pepe, eu dixenlle, por que non te quedas aquí xa? Poñemos no programa Pepe Struck. Non quería aparecer nos programas. Unha vez puxémolo e cabreouse moito. E iso que dirixida a obra ele. Cabreouse moito. Non, si solo os he ayudado, si sois vosotros os que sois unos genios, decía tal. Pero bueno, hai unha actriz que se chama Blanca Portillo, non sei se coñecedes, que foi alumna del tamén, fala aínda con máis paixón que eu. Era imposible non adorar aquel home. Era unha bendición. Bueno. Pois non sei se hai algún outro máis fora de que xervamos un cacho, ainda que é un placer escoitar Lucía, pero non sei se hai algunha máis, e non damos xa o merecidísimo aplauso.